Ola, na clase de hoxe seguimos falando das doenzas dos ollos, das que xa comentamos cousiñas na clase pasada, pero é que hai moitas, así que imos ver cales son. Comezamos! O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que, funcionando sincronizadamente, conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe seguiremos falando das principais doenzas que pode sufrir o ollo, alterando así a capacidade do sentido da vista. Empezamos coa presbicia. A presbicia tamén é un problema de refracción da luz que lle impide ás persoas enfocar e ver con claridade obxectos que teñen de cerca. Realmente a presbicia é un problema do cristalino que se endurece co paso dos anos e empeza a ser cada vez menos flexible e, polo tanto, deixa de enfocar ben os obxectos na retina, que era a parte que recibía esa luz. É moi normal, cando aparece a presbicia, que alonsemos de nós os obxectos para poder enfocalos mellor e ser capaces de velos con nitidez ou separar as lentes dos ollos. A partires dos 45 anos, empezamos a notar que cada vez somos capaces de ver menos, por exemplo, a letra do etiquetado dos produtos do supermercado. Isto débese normalmente á presbicia, que acostuma a aparecer cando imos cumprindo anos. Outra doenza é a conxuntivite. A conxuntivite é unha inflamación no interior das pálpebras e na parte branca do ollo. Os ollos aparecen un pouco vermellos e sentimos un forte comechón neles. Esta doenza é bastante común e moi doada de transmitir se non tomamos medidas como non compartir toallas, maquillaxes, almofadas, é dicir, todo aquilo que sexa susceptible de pasar polos ollos. Para arranxar a doenza, se é leve, pode curarse cunhas gotas sen receita médica que lle poden dar na farmacia. Se é máis grave, pode precisar ir ao médico para que lle administre outro tipo de medicación. Imos agora co daltonismo. O daltonismo é unha doenza normalmente hereditaria e que non ten cura. Os daltónicos ven as cores de forma diferente. O daltonismo confunde entre a cor vermella e a verde. Este é o daltonismo máis habitual, mais tamén hai daltónicos que confunden azul e amarelo. Os daltónicos máis graves non ven ningunha cor. O daltonismo permítelles aos que a sofren
ter unha vida normal. Hoxe en día hai lentes especiais que corrixen algúns tipos de daltonismo para que vexan as cores tal e como as vemos as persoas que non temos esa doenza. Generate by AI. E a quenda da hipermetropía. Cando o globo ocular non medra o preciso de adiante para atrás ou cando a córnea non ten unha forma normal, aparece a hipermetropía ou hiperopía. Isto provoca que a luz se reflexe por detrás da retina e non directamente na retina, provocando que teñamos unha visión de cerca borrosa e que teñamos fatiga ocular, especialmente cando lemos. A hiperopía normalmente pode corrixirse con anteollos ou lentes de contacto despois dun estudo ocular. Glaucoma. O glaucoma é un problema serio do ollo, xa que normalmente non dá síntomas cando comeza e de diagnosticalo tarde pode non ter cura e provocar cegueira. Esta doenza afecta ao nervio óptico, que é o encargado de enviarlle as imaxes ao cerebro. Se este nervio óptico se dana, o cerebro non a recibe e quedamos cegos e cegas. O glaucoma trátase ou ben con gotas se é leve e, dependendo da gravidade e do avance do mesmo, con tratamentos xa de láser ou con cirurxía. Miodesopsias. Con esta doenza, as persoas ven coma uns puntiños negros que se moven por todo o ollo, e de aquí o nome vulgar de moscas voantes. Cando avellentamos, pequenos anacos do vítreo, que é o líquido xelatinoso que rechea o ollo, xúntanse provocando así esas manchas negras que vemos. Teñen solución? Normalmente, esta afección desaparece soa. De non facelo, hai que facer revisión ocular porque pode ser a consecuencia doutra doenza sen diagnosticar aínda. Moi importante. A pesares de non ter ningún síntoma, debemos facernos exames oculares cada ano, especialmente a medida que imos cumprindo anos, xa que, como vimos nestas clases, moitas das doenzas dos ollos e do sentido da vista son asintomáticas cando empezan a desarrollarse. Isto é todo por hoxe. Na seguinte clase comezaremos falando do oído. E agora, tócache. Investiga. En cal das enfermidades dos ollos que vimos hoxe temos problemas para ver as cousas laterais.
Pois isto pasa cando temos un glaucoma. Empezamos notando que imos perdendo a visión periférica, sobre todo o que temos máis preto do nariz, en primeiro lugar, e despois o que se atopa a ambos lados da cara. Gran resposta! Podes atoparme coma @profe.aracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok, e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.